Esta son eu, María Romero, aos 40 anos aproximadamente, quedei sola. Marchou o meu marido para fora, eu que facer de todo, non quedou outro remedio. Tiña 2 fillos e eu traballei o que pude. Meus pais eran caseiros da duquesa. Despois a duquesa morreu e venderon, e meus pais compraron unha parte, o lugar que levaban. E desde iso empezaron con unha vaca, e 2, e 3, en fin, que foi así un empezo. Meu pai non quería entrar de ninguna maneira, pero meu hermano quería, ou que se marchaba para fora ou que lle deixaran traer unhas vacas, e foi así, ni máis ni menos. Yo tenía 18 años, 19. Bueno, tenía ya casi 19 y pico. Y entonces el cura de la parroquia tenía a los caseros todos conquistados, que eso nacieran aquí y que eso eran de ellos, ¿no sabes? Y yo solo tenía 4 o 5 caseros que iban conmigo, porque os outros decían que eu estaba loco. Entonces fueron 4 ou 5, y entonces el Conrado, que se dio cuenta de que conmigo podía negociar, un día cólleme en Ferrol, mi amado, ven para aquí. Dice, vamos a ver, hazme una oferta por vuestro lugar que yo te voy a vender a ti. E dixo, ay no, ten que ser cos 5 caseros que van conmigo. Pois os 5 igual, a 250.000 pesetas, a 250 pesetas ao programa. Trato hecho. Falei con eles antes de falar con meu pai. E falei con eles e dixeronme que sí, todos estaban de acuerdo. Eu compraba. Cando lle dixo, me cago. De onde vas a sacar as 250.000 pesetas que valía? O lugar costaba 250.000 pesetas. Aceptamos o trato e fixemos, meu pai desafiou. Dios mío. E no mes de diciembre tocaña Vicente do Carballo. No Gordo tocaña 300.000 pesetas. Entón eu fui a Vicente do Carballo e dixen, facía falta que me prestaras esas cartas mentre non nos presta un banco ou alguna cousa. Si, hombre, non hai ningún problema. E prestou uns cartas a meu pai. Meu pai choraba. Tuve que facerlle ver a meu pai que as vacas negras e blancas daban máis leite que as outras. Sí. E despois comprou unha becerra e foron empezando así, fixos a cuadra, e empezouse así no 1966. Fixéronse as licencias e solicitouse todo iso, que deu unha chea de traballo, e empezouse a envasar. Beranxa Romero e leite Boal desde o ano 1966 ou por aí. Ai, Dios, aquela moi negra foi. E máis mirei iba contenta. Válame Dios. Despois tuvo unha muller a axudarme, que tiña 71 anos e nunca o médico fora. Teño pensado moitas veces que non me puñía diante a vaca para muxir, que me varera máis muxir, ou que non xa que ir pedir. Ai, de verdad que sí, porque muxía desde as 6 da mañá hasta as 10. Ai, pero moito traballo me costou. E de feito, ainda teño un callo que ainda non se me foi de todo. Unha dureza aí, desde as 6 da mañá hasta as 10, muxía. Malo a leite á cartera, o coche de línea. Ai, Dios mío, aquela non tiña nada cerrado e tiña que alindalas pola corda. Ai, era tremendo iso, moi mal me gustaba. Daquela tiña 3 ou 4 nomais. E unha deu unha vez unha patada de cabeza no cano. Nunca deixei de muxir unha por patadas que dera. Os cativos tiños na escola, entonces iba a alindar. Que era alindar as 2 horas e virse para a casa. Non había boal, nin había nada. Íbamos á carretera e o revisor collía, botaba un riba e levaba o palo. Así que mira, que foi negro.
Dicía miña abuela, o leite antes de ser blanco eche negro. A necesidade obrigante a facer moitas cousas. Tiña 2 fillos e había que andar. Porque non hai nada nesta vida que doea máis que os fillos. Non hai nada que che pase por encima, nada.